Boas noites, benvidos aos informativos especiais desta noite electoral en Telelugo. Son as 8 da tarde e están pechando os colexios electorais. Segundo os últimos datos do Ministerio do Interior, a participación ás 6:33 da tarde na provincia de Lugo foi do 54,48%, bastante maior a de 2011, cando foi do 41,32%. Na cidade a participación foi do 45,22%, 2 puntos máis baixa que a do 2011 á mesma hora, cando era do 47,55%. Na provincia estaban chamados a votar 289.541 persoas e na capital case 80.000. Na provincia de Lugo constituíronse todas as mesas e a xornada foi relativamente tranquila, se ben houbo algún incidente. En Monforte de Lemos, a presidenta dunha mesa electoral foi detida por negarse a formar parte da mesa. Segundo algunhas fontes, a detida presentouse a primeira hora da mañá no colexio electoral e comunicou que non estaba disposta a cumprir ca súa función e foi sustituída por outra persoa. Está acusada dun delito de incumprimento da lei electoral e xa foi posta en liberdade. Ademais, na cidade, o exedil socialista José Piñeiro declarou que o seu partido está tentando aclarar se houbo carretaxe de votos en dúas mesas, concretamente na de Garabolos e na de Fazai. E ao longo da mañá, os 9 candidatos á alcaldía da capital lucense exerceron o seu dereito ao voto. O candidato do Partido Popular foi dos máis madrugadores. Arredor das 10:30 da mañá, Jaime Castiñeira chegaba ao colexio electoral do antigo seminario. Alí convidaba a todos os lucenses a participar nestes comicios, ademais de agradecer o traballo de todos aqueles que fan posible as eleccións, dende os corpos de seguridade do Estado ata os membros das mesas electorais. Que haxa unha gran participación, que é o que se pide a todo o mundo, animar a todo o mundo a ir a votar, a vir a votar, e que fai un día estupendo. Dá tempo todo o día, hasta as 8 da tarde, dá tempo para moito, pero que non esperen a última hora que despois ao mellor se esquecen, non? Por lo tanto, animar realmente a participación. Pois de mesa en mesa. Falando, lógicamente, ir a visitar aos nosos compañeiros, a xente que lle toca estar nas mesas, desde os vocales aos presidentes, porque teñen unha labor pola democracia importante a facer hoxe, tamén, por suposto, os interventores nosos, pero tamén os dos outros partidos, todos os que hoxe están participando nas mesas teñen un traballo importante e, como non nos podemos esquecer dos corpos e forzas de seguridade que están, pois, ou os de correos, ou toda unha serie de xente, que moitos incluso que participan nesta festa da democracia e que non se ven, non están en primeira línea, agradecendo, lógicamente, esa labor. Creo que é unha obligación nosa de estar, polo menos, aí os candidatos, non? Media hora máis tarde, ás 11, facía o mesmo o candidato socialista á alcaldía da capital, José López Orozco, que acudía ao colexio electoral ubicado na Casa Sindical, acompañado da súa muller e de Ricardo Varela. A súa saída, Orozco dicía estar tranquilo porque o traballo está feito e agora é o momento de escoitar aos cidadáns. O candidato socialista dixo que agardaba que os lucenses cumpriran co seu dereito a votar. A xornada para el transcurriría entre a familia e visitando mesas electorais. Con unha sensación de cumplir con un dereito como cidadán, espero que os lucenses o cumplan tamén, con esa sensación tan extraordinaria que dá a liberdade, que eu creo que todos os cidadáns van votar con esa liberdade e todos os cidadáns farán todo o posible para construir entre todos o Lugo que todos queremos. Por lo tanto, que voten pensando sempre na nosa cidade e na nosa concello. Están totalmente tranquilos, o traballo está feito e ora hai que escoitar o que dicen os cidadáns. E iso é a maravilla da democracia, por lo tanto, moi tranquilo, porque o povo, cando vota, sempre di o que pensa. Visitando as mesas, onde hai compañeiros que están interventores ou apoderados, logo comeremos en familia, e logo seguirei pola tarde visitando mesas, e a partir das 8 estarei na sede do partido esperando o resultado.
Ás 11:30 da mañá era o candidato do BNG a Asembleas Abertas na cidade Rubén Arroxo quen acudía a votar ao colexio electoral ubicado na nave de Obras Públicas no CEAO. Facíao acompañado doutros membros do seu equipo. Arroxo subliñou que hoxe era o día no que os lucenses decidían que goberno queren na cidade para os vindeiros 4 anos. Hoxe é o día no que as veciñas e veciños de Lugo temos a opción de decidir que goberno queremos para este concello, entón é importante usar esta oportunidade porque é a ferramenta que nos dá este sistema democrático para poder elixir, e por iso polo que tamén animo as veciñas e veciños de Lugo a que acudan hoxe porque é importante para todas e todos. Agora mesmo que estamos a facer é unha visita aos nosos apoderados e as nosas apoderadas que están repartidas por todo o concello, tamén un pouco para darlles ánimo para saudar, porque é importante non contar ca nosa xente. Olga Louzao, candidata de Ciudadanos á alcaldía lucense, votou arredor das 11 da mañá no colexio electoral ubicado na xefatura de Obras Públicas. Louzao, a única muller que se presenta á alcaldía da cidade, amosouse moi contenta despois de exercer o seu dereito ao voto. Para ela, o feito de participar nestes comicios xa é unha vitoria, pero tamén agardaba que os lucenses lle deran o seu apoio á súa formación porque, segundo dixo, a poboación está cansa do bipartidismo. Tamén asegurou que non fallarán os lucenses que lle dean o seu apoio. Moi ilusionada, creo que hoxe é un día importante non só para Lugo, que tamén é moito, senón para toda España. Hoxe creo que se inicia o cambio para todos nós. Esperemos que sexa así, e, animo a toda a xente que non se quede na casa e que veña a votar. E nada, moi contentos e esperemos que pase a noite, pero moi ilusionados. Xa será unha victoria, xa estamos aquí, así que xa será unha victoria. Eu creo que hai moi boas perspectivas. A xente ten ganas, está cansada do que existe, do bipartidismo famoso, e creo que van nos a dar unha oportunidade e non imos a fallar, eso está claro. Olga Louzao coincidiu votando con outro cabeza de lista, outro candidato á alcaldía da cidade, o cabeza de lista de Alternativa Cidadá de Esquerdas, Carlos Portomeñe. Portomeñe cualificou esta xornada electoral como o día do cambio. Tamén dixo sentirse ilusionado, unha ilusión que, segundo dixo, subliñou que lle transmitiu a cidadanía durante a campaña. O candidato de Alternativa Cidadá de Esquerdas asegurou que dende mañá mesmo Lugo cambiará e os cidadáns recuperarán a esperanza, a ilusión e a ledicia. A resposta que palpamos estes días anteriores na rúa, nos estamos moi ilusionados e ilusionadas con que hoxe empeza o cambio realmente. Estamos así convencidos de que se vai a trasladar ás urnas o que levamos reivindicando na rúa, con alternativas para esta cidade e, sobre todo, pois o que decíamos nestes días, non? Que queremos cambio político, pero tamén queremos un cambio incluso na actitude desta cidade, porque tamén estamos falando de recuperar a esperanza, a ilusión dun Lugo distinto, pero tamén a alegría, que é o que lle falta. Hoxe temos sol, ademais, un día de un Lugo menos gris, e eu creo que como decía Salvador Allende, se abrirán as grandes alamedas. Nós pensamos que se abren os grandes claros porque empeza unha época distinta na nosa cidade a partir de mañá, non? Tamén foi dos madrugadores, á hora de exercer o seu dereito ao voto, o cabeza de lista por Lugo Novo, Santiago Fernández Rocha, que acudía ás 10 da mañá ao colexio electoral ubicado no Centro Social de Fingoi, acompañado doutros membros da súa candidatura. Rocha dixo que desexaba unha ampla participación da cidadanía para que así triunfara a democracia. Tamén explicou que pasaría a xornada cos apoderados e coa familia, ademais de seguir a noite electoral na sede do seu partido. Eu que desexo é que sexa un triunfo rotundo da democracia, e isto sustanciase con moita participación, e para min o deseo máis grande é que cando remate a xornada pois a democracia se empodere realmente e sexa un triunfo da ciudadanía. Pola mañán estarei en contacto cos apoderados, falando con eles e animándos, e logo pola tarde posiblemente me retire coa familia e aí sobre as 9 ou por aí iremos hasta a sede e veremos a ver que vai a pasar.
Agustín Gallego, o candidato na capital de Unión, Progreso e Democracia, tamén exerceu o seu dereito ao voto moi cedo. Ás 10 da mañá acudía ao colexio electoral ubicado na residencia das Gándaras. Despois de votar, amosouse convencido das posibilidades do seu partido nestas eleccións e dixo que dende a forza que lidera contan con ter representación no vindeiro pleno. Tampouco descartou ser a formación que dea badalada cando se coñezan os resultados do escrutinio. Las expectativas son buenas y bueno, contamos tener representación y bueno, y que en la mayor parte de lo posible pues transcurra con normalidad, que eso es lo importante en una democracia. Sí, vamos a ser prudentes, hay que esperar a que se cierren las urnas y ya veremos a ver cómo va. Pero bueno, la representación yo creo que vamos a dar esa campanada, como se suele decir. O candidato de Foro Lugo Independente, Ildefonso Saavedra, acudía a media mañá a votar ao Centro Social do Castiñeiro. Alí amosou a súa satisfacción pola gran variedade de partidos que se presentaron a estes comicios. Por iso, Ildefonso Saavedra convidou aos lucenses a exercer o seu dereito ao voto e dixo que agora sí que son interesantes as eleccións. Hombre, yo creo que más bien es una fiesta democrática porque estamos partidos nuevos, gente que nunca estuvo en política, es el caso nuestro, nosotros nunca estuvimos en política, no tenemos en nuestras filas ningún cargo, ninguna persona que tuviera cargo político, somos gente trabajadora, de a pie, entonces yo creo que bueno, merece la pena estas elecciones que venga a votar todo el mundo, que son muy interesantes. É o candidato na cidade polo Partido Animalista contra o Maltrato Animal, Jorge Alberto Llubels, exercía o seu dereito ao voto a unha do mediodía no auditorio Gustavo Freire. Alí amosouse satisfeito pola tranquilidade coa que estaba transcurrindo a xornada e dixo que pasaría o día en familia, pero tamén visitando as diferentes mesas do seu sector. Llubels fixo especial fincapé na importancia dun día como hoxe que cualificou como unha xornada grande para a democracia. Bueno, está siendo tranquila. Yo también como apoderado del partido he estado recorriendo las mesas y es una jornada, se la ve, en un principio se la ve con mucha afluencia de gente, la gente está viniendo a votar y bueno, y eso es la jornada grande de la democracia, que todos votemos. Con la familia está, sí, por supuesto, comer con la familia, estar una tarde relajadito y luego alrededor de las 5 de la tarde como apoderado otra vez a recorrer las mesas que me tocan en el sector 1 y el sector 3 de los distritos de Lugo. Ademais dos 9 candidatos que se disputan a alcaldía da capital, na cidade tamén votaron outros cargos políticos. O secretario xeral dos socialistas galegos, José Ramón Gómez Besteiro, votou ao mediodía no colexio electoral ubicado no Centro Educativo Rosalía de Castro. Alí pediulle aos lucenses que votaran usando a cabeza e tamén o corazón. Tamén foi especialmente crítico con algúns supostos casos de carretaxe ocorridos na cidade e noutros puntos da xeografía galega e apelou á responsabilidade política para que non se repitan estas prácticas. Besteiro tamén dixo que pasaría a noite electoral na sede santiaguesa do partido. Pois eu espero mellor veño de cumplir, de exercitar un dereito, de cumplir cunha obligación. Creo que votar é unha obligación e tamén, lóxicamente, é un dereito. E ven tamén a min a memoria daquelas persoas que tardaron tanto tempo en poder votar, por tanto, eu que pido a todos os veciños e veciñas de Galicia e de España tamén, que efectivamente exerciten ese dereito, cumplan con esa obligación e o fagan, además, utilizando a cabeza e tamén o corazón. Por iso eu lles pido que si fan ese voto é un voto que vai a servir para que os ciudadanos perciban e sepan que co seu voto cambian a súa vida, que a política é magnífica, que hoxe é un día de exaltación da democracia e que mellorar todo o noso entorno depende de todos nós. Por tanto, fago un chamamento a esa votación con cabeza e con corazón, pero pensando efectivamente no futuro no que todos nos temos que responsabilizar ademais. E tamén apelo neste día electoral a que non teñamos que volver a escoitar prácticas irresponsables que manchan non solamente a que nas pon en práctica, sino tamén a unha sociedade que non soporta determinadas prácticas irresponsables as que, desgraciadamente, en algún lugar
nos teñen acostumbrado con demasiada frecuencia. Apelo a esa responsabilidade de todos os partidos, apelo a esa responsabilidade como sociedade para ter unha sociedade mellor e onde efectivamente hoxe tampouco teñamos que lamentar prácticas irregulares. Bueno, pois de unha forma normal, visitando a compañeiros aquí na agrupación de Lugo e despois pola tarde me acercarei a Santiago, a sede onde farei un seguimento dos resultados electorais. Outro cargo político que tamén exerceu o seu dereito ao voto na cidade foi o presidente provincial do Partido Popular, José Manuel Barreiro. Fixo pasada a 1 do mediodía no colexio electoral ubicado na antiga Escola de Enfermería. Barreiro amosou a súa ledicia pola falta de incidentes reseñables durante a xornada. Tamén dixo que pasaría o día visitando os compañeiros de diferentes puntos da provincia para pasar a noite na sede do partido, ubicada na capital, seguindo os resultados destes comicios. A sensación é que todo está transcurrindo con normalidade e iso que confiamos que efectivamente sexa así ao longo de todo o día e sobre todo, bueno, pois que a xente exerza o seu dereito democrático de participación nestas eleccións, que é o fundamental, non? Aquí a noticia é que non haxa noticia, precisamente, non? Que todas as cousas vayan normalmente, hasta de agora non temos coñecemento de ninguna incidencia, salvo unha cuestión, bueno, meramente anecdótica dun membro dunha mesa en Monforte, pero máis alá deso eu non teño ningún coñecemento e, por lo tanto, é o que confiamos, non? Que o día vaya exactamente con normalidade e que a xente que participe e que esa participación sexa o máis alta posible, non? Vou estar aquí, irei para Madrid mañá, hoxe estarei na sede, seguramente a maioría algún sitio da provincia, tamén estive agora na mañá nalgún sitio da provincia e estarei ali na sede para seguir, bueno, como van evolucionando e logo coñecer os resultados a última hora da tarde. Isto foi todo pola nosa parte polo de agora. Volveremos a conectar en directo con todos vostedes ás 10 da noite para darlles conta dos escrutinios, de como evolucionen eses escrutinios desta noite electoral, destas eleccións municipais de 2015. Así que non desconecten de Telelugo. Boas noites.